Beber 2 litros de auga ao día. Cociñar unha receita nova cada semana. Aprender idiomas. Consumir 5 pezas de froita ao día. Ensinarlle algo novo ao meu fillo todos os días. Gústame ir ao súper. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Estamos en Paderne de Allariz y a mí me hubiera gustado venir en tren, porque además tenemos estación, Paderne-Cantoña. Pero desde hace ya más de década y media, el destino de esta estación, el destino ferroviario, es solo ver pasar los trenes. Ahora tiene otras actividades, pero de eso ya hablaremos más adelante. ¿Por qué estamos en Paderne de Allariz? Bueno, pues porque el pasado fin de semana se celebró la festa da carne o espeto y de ternera y de la empanada de pollo. Y bueno, pues vamos a hablar de esa fiesta, vamos a hablar con su alcalde y haremos, si podemos, un pequeño recorrido por este municipio. Y en cualquier caso tenemos además otras noticias, como por ejemplo los premios de Canter, que nos han dejado una morea, un montón de premios para los vinos ourensanos en particular y los vinos gallegos en general. Y con estos contenidos y alguno más que les hemos preparado, pues comenzamos este programa de hoy. Bienvenidos a Cousas de Comer. Bueno, pues como les decía en la presentación, este pasado fin de semana fue la festa da carne de ternera o espeto en Paderne de Allariz y estamos con su alcalde, con Manuel Pérez Novoa. Bueno, fue un éxito, ¿no? Sí, bueno, ahora ya tenemos experiencia, xa levamos seis festas seguidas e a xente, pois, sí, prácticamente asiste con asiduidade. Estamos sempre rondando cerca dos 300 comensales, 270, 280, xa temos superado os 300, pero bueno, este ano tuvemos como unha asistencia de 260 comensales. E o feito ademais de ter xa, bueno, esta sexta edición, imagino que tamén irá xente de fora, non? Sí. Animada por esta... porque é unha festa gastronómica, a verdade, bastante singular, porque non o máis habitual é que sexa pois carneiro espeto, porco espeto, pero a terneira non é habitual. Bueno, nos surxiu a idea por o tema de, bueno, na zona ahora tamén hai moita vaca, sí, e darlle un pouco, un pulule a carne da nosa zona. Sí. E neste caso está este carniceiro que este ano nos trouxo, pois era Caldelá e Cachena, unha raza que está aí. Sí. E bueno, pois foi exquisita, ademais, foi moi exquisita. O cruce de Caldelá con Cachena. Sí. É curioso, é curioso. Dice que sí, ten cachenas, ten Caldelá, sí. E é unha carne espectacular para ese tipo, sí, para ese tipo de cousas. Nacemos aí, vennos un señor a cociñala expresamente desde un pobo da la de Lalín. Sí, porque hai que saber, claro. Claro, bueno, moi ben, moi espectacular. Os resultados están sendo bons. E tamén a empanada de polo, que é outro dos clásicos históricos. Eu acórdome de pequeno, a miña nai que facía empanada de polo, e agora parece que está perdida, non? É recuperar un histórico. Neste caso recuperámoslo porque Core pois decidiu un pouco apostar por o colo de corral, que lle chaman, un polo un pouco diferente. Sí, que ten máis consistencia. Entonces nos suministra e colabora con nós, nos proporciona o polo de curral e nós, o panadeiro da zona, o que nos realiza as empanadas, e tamén é, por lo menos, é unha innovación así, no tema de darlle vistosidade aos produtos daqui. Claro, apostades polo produto... Polo produto daqui, sí. Panadeiro daqui, todo
toda a xente que da zona eu procuro que entren na festa e bueno, que colaboren en ela. É moi ben todo o mundo, non? Por certo, que despois da entrevista vou facer unha visita á estación, eu que son un friki dos trenes, a estación de Paderne de Allariz, que a min é a primeira estación que hai despois de Ourense de San Francisco. E que agora está Taboadela. Bueno, si Taboadela, ten razón, Taboadela. Pero se lle deu unha volta, agora pasan os trens de largo, os mercancías nada máis, porque xa non hai tal, pero aí hai actividade tamén vencellada ao tema gastronómico, ao tema alimentario, non? Bueno, si, aí intentamos o produto da terra, xa que hai poucos agricultores, pero os poucos que hai e queren utilizalo e queren promocionalo, pois se fixo eso a través do INORDE, é unha inversión importante, unha inversión que ao final alcanza máis de 1 millón de euros. Aí, pois, o INORDE fixo un traballo inmenso, nós do Concello colaboramos con todo, e agora, pois, hai uns socios aí que están, hai como 60 socios, están elaborando os seus produtos, xa sacaron este ano, pois, de todo estamos consumindo, xa temos o terceiro premio da Mel de Galicia, con etiquetado ali, bueno, eu creo que pouco a pouco que os produtores se animen a faguer ali, unhas súas salsas de tomate, calquer tipo de produto de excedente, mermeladas, calquer excedente que teñan na vivenda, crema de avellanas que se fixo este ano, que me regalou un botito a José Labora impresionante, temos así, mermeladas de todo tipo, unha mermelada de sabuguiño que eu non a probara, exquisita, cousas así, os zumos de mazás da zona, que incluso recolectan as mazás, que claro, que hai xente que ten a mazaera como un hobby, pois o exceso de mazalos. Eu estou ilusionado co tema, espero que realmente pois vaya funcionando pouco a pouco. Manuel, o feito de que o Concello de Paderne este tan cerca, tan preto de Ourense, iso é bo ou é malo? Pois bueno, é moi bo estar cerca dunha gran ciudad, non cabe dúda. A nós en moitos ámbitos pois fastidianos, porque os seus habitantes, por o tema da cercanía, viven entre a ciudad e o pobo. Porque nós hai povos ali que están a 6-7 minutos de Ourense, están a 4 ou 5 do polígono de San Cibrao, que é onde teñen o seu traballo. Bueno, a xente, pois, xente xoven, pois gusta o piso. Queren vivir nun piso en vez de unha casa. Teñen grandes mansións en Paderne e viven en un piso. Pero claro, é o que decide a poboación. Entonces, en moitos aspectos, si nos saca habitantes. Teño que recordar que levamos desde o 23 crecendo. Deixamos de baixar, empezamos a crecer pouquiño, porque o 23 crecemos en 30 e pico personas censadas, e o 24 volvemos crecer, espero que agora o 26 volvamos crecer, perdemos a pendiente de baixar, que era para nós moi importante. Eso é moi importante, porque perder, que estábamos perdendo, de repente, desde o 23, estamos subindo moi pouquiño, pero hai que pegar con canto nos dentes, E logo, para quen quera visitar, aí ten de rutas de sendeirismo. Temos unha ruta de sendeirismo impresionante, bonita, que nos costa mantelas limpas. Entón, aquí moitas veces hai que, cando ven algún senderista e se nos queixa de falta de limpeza, temos que pedirlle perdón porque non damos chegado a todo. Pero intentamos mantelas limpas pois o máis que podemos, pero claro, temos dúas rutas de 25 kilómetros, que se poden acortar en 14 ou 15. Bueno, está ben. Porque hai atallos entre elas, pero claro, limpar eso todo non é fácil mantelo limpo todo o ano. Máis limpas, máis espacio ten a maleza para medrar. A maleza ocupa rapidamente o que limpiamos, pero estáse facendo unha labor de limpieza todo o que podemos. Bueno, hai fechas do ano que mantemos ben limpo, pero hai fechas do ano que non o conseguimos manter limpo. Nestas fechas temos que dedicar limpeza aos povos, que nos é o máis fundamental, que non damos chegado ao fondo de todo das limpiezas, porque nos povos a xente maior limpia pouco e... Claro, é que xa chega un momento que... Todos os cargos van a... o Concello ten que asumir. Bueno, pois vamos a invitar aos nosos espectadores que, aínda que
xa pasou a festa, haberá outra ano que ven, pero hai moitos motivos para facer unha escapada. Sí, sobre todo para visitar zonas ali, subir, como non, a Santa da Pedra, subir ao Bambán do Falbán, hai que camiñar un pouco, pero un domingo a mañá que este bo, subir ao Bambán do Falbán e ver toda a Rabeda, porque se ve toda a Rabeda, todo o polígono, pois é gratificante. A verdade é que sí. E cando está un día malo, pois tamén é gratificante, hai que acostumbrarse ao rural. Moi ben, pois moitísimas gracias, Manuel. Pois nada, gracias a vostedes, moitas gracias por asistir aos nosos eventos e darlle publicidade. Moitas gracias. Que é o que intentamos. Veña, gracias. Paderne de Allariz es un municipio muy cercano a Ourense. Hay 15 kilómetros desde la capital municipal al lugar de Río Seco, que es donde se encuentra la Casa do Concello. Río Seco pertenece a la parroquia de Figueroa, una de las 10 parroquias en las que se divide administrativamente este municipio de casi 39 kilómetros cuadrados. Cuenta con una población de alrededor de 1.400 habitantes repartidos en 47 núcleos. Uno de ellos es Sá, que forma parte de la parroquia de San Salvador de Mourisco. Su arquitectura sigue siendo básicamente tradicional y nos recuerda un pasado de gran actividad agrícola, como la acreditan los numerosos hórreos que encontramos al recorrer esta aldea. La iglesia de San Salvador es de origen barroco, pero lo más atractivo en este lugar lo vamos a descubrir a 10 minutos caminando desde ella. Se trata del Peto de Ánimas de Sá. Fue erigido en 1800, lo que lo convierte en el más antiguo de toda la provincia. Sus formas son sencillas, sobrias, pero es muy estilizado. En la parroquia de Cantoña se encuentra la estación del tren. Entró en servicio en 1958 y hace 40 años paraban en ella 4 trenes, 2 por sentido, que comunicaban este municipio no solo con Ourense, también con todos los pueblos de la línea de Zamora, como Baños de Molgas, Vilar de Barrio, Agudiña, Puebla de Sanabria, o ciudades como Zamora y Medina del Campo. Hoy solo pasan por aquí trenes de mercancías y ocasionalmente algún tren turístico. Gracias a la colaboración entre Inorde y el Concello de Paderne, hoy su edificio principal alberga un centro colaborativo para la transformación de productos del campo, del que hablaremos más extensamente en próximos programas. Pero nosotros vinimos a Paderne atraídos por su fiesta gastronómica, que se celebró el domingo pasado. Es la 6ª edición, la Festa da Terneira ao Espeto. La actividad se desarrolló en un caluroso día que no fue óbice para que a lo largo de la mañana se fuesen preparando las piezas de ternera. Y no de una ternera cualquiera, sino de un cruce de 2 de las razas autóctonas gallegas, ourensanas concretamente, más apreciadas por sus cualidades gastronómicas, cachena y caldelán. El trabajo de asado al espeto se realizó con maestría para lograr que la carne estuviese en su punto. La comida, que se celebró dentro del pabellón polideportivo, incluyó también en su menú empanada de pollo de corral. Al término de la comida siguió la fiesta, con actividades lúdico-deportivas para los más pequeños y música para todos. El pasado miércoles se hacía público el palmarés de los premios Decanter, una competición que organiza la veterana revista británica Decanter, fundada en 1975, hace ya más de medio siglo. Este es un concurso que cuenta con una de las mayores participaciones del mundo, si no es la que más. Alrededor de 17.000 vinos procedentes de 58 países compitieron en esta edición de 2026. El jurado, integrado por 245 expertos, incluyó a 63 Master of Wines, entre los que se encontraban algunos de los más reputados del mundo. Galicia logró 171 medallas, de ellas 2 de platino y 20 de oro. El Ribeiro se hizo con 3 oros, 17 medallas de plata y 10 de bronce.
Ribeira Sacra, 2 oros, 12 platas y 11 bronces. Valdeorras, 1 oro, 8 platas y 3 bronces. Y Monterrey, 1 oro y 1 plata. Rías Baixas, 2 platinos, 13 oros, 51 platas y 34 bronces. Fue la denominación más laureada en esta edición. El grupo Bodegas Gallegas se hizo con 13 medallas, 2 oros por sus vinos Pasal de Sile de la bodega Rectoral de Amandi, de Ribeira Sacra, y Alectum, un albariño de Rectoral do Umia, en Rías Baixas, además de 4 platas y 7 bronces, 2 de ellos para sus vinos Samiel Godello y Gran Alanís Castes Blancas, de su bodega en el Ribeiro Alanís. Otras bodegas que lograron subir al podio más de un vino fueron Ramón do Casar, Cunqueiro, Viña Costeira, Maleiga, Loeda, Luar do Sil y Joaquín Rebolledo. Nesta viaxe que facemos semanalmente pola gastronomía de Vigo a súa contorna, os recalamos aquí na praia de Portocelo, que está a un paso de Marín. Isto... A praia máis próxima ao núcleo urbano. E estamos con Sergio Santiago, que é o propietario deste Portocelo Gastrobar. Aquí estamos. Unha nova oferta gastronómica que ademais abriches hai pouco, é do Pincho. Abrimos hai un mes, escaso 15 días, a verdad que sí. Estamos preparándonos para empezar a temporada de verano e traballar a full. Ti xa tiñas experiencia no mundo da hostelería? Sí, veño do mundo da hostelería, pero bueno, basicamente sempre estaba enfocado ao mundo da noite, do ocio nocturno. Isto era unha asignatura pendiente que tiña non comigo mesmo, senón tamén co pueblo de Marín. Bueno, fálanos un pouco, bueno, o sitio, dende logo, xa atrae por si mesmo. A ver, o sitio é idílico, unha paisaxe espléndida, na cal temos unha terraza amplia, na cal a sombra é natural, sí, que nos aporta as propias árbores. Sí, sí, sí. Estamos con as vistas espectaculares e temos o handicap que somos a praia que está máis próximo ao núcleo urbano, polo tanto a maior parte da población, sobre todo o núcleo urbano, xa veñen camiñando, paseando, e sempre pois aproveitan a darse un chapuzón e por que non, tanto poden vir a disfrutar das viandas no mediodía a noite como un cafeciño a media tarde. Claro. Eso está moi ben. Bueno, hoxe estamos en un día de diario, en mércores, quero dicir que aínda a xente que veña de Vigo pode vir perfectamente. Sí, a ver, ven moitísima xente. Durante a semana. É unha cousa que me chama moitísima atención, venme moitísima xente de Pontevedra, sí, máis xente que de aquí do propio pueblo. Eu creo tamén porque a xente da cidade, neste caso Pontevedra, non ten praias, claro. E a verdad que estamos encantados, levamos un mes tamén traballando con un menú do día, un menú con 3 primeiros e 3 segundos, e a xente, a verdad que estamos gratamente sorprendidos porque está tendo moi boa aceptación, e estamos contentos de que a xente marche contenta. A parte do menú, tendes tapas... Sí, temos unha carta reducida, pero ao mesmo tempo extensa. Sí. Inicialmente abrimos cunha tapa que tíamos un pouco para compartir e despois tema de arroces, peixes, ao forno, suxerencias e demais, pero nesta breve estancia que levamos de andaina percibemos de que realmente a xente o que ven é para compartir, para picotear e demais, entón reducimos a carta a 16 pratos, sí, pero todos son cousas de acotío e sobre todo comida tradicional. Tamén estamos expostos a que a xente nos poida encargar un peixe ao forno, unha paella e demais, pois xa teria que ser por reserva, para así ter todo para ter todo preparadiño, non parar o equipo da cociña na hora do servicio propiamente. Claro. Isto me dá pé a unha pregunta, por xente, por exemplo, que veña de Lonxe, que tal, podes chamar e aparte de reservar, encargar unha comida, reservar... Sí, por suposto. Temos o menú do día, temos carta que é extensa, dendo o típico pulpo, zamburiñas, os calamares, a zorza, o raxo, a cloca, secreto. Temos unha carta amplia para compartir, pero son racións completas, sí, que basicamente con un prato como unha persoa perfectamente. Igualmente temos menús para grupos, tamén estamos expostos a facer grandes celebracións, posto que nos un primer momento non somente vimos para traballar no verán, vimos para quedarnos e vimos para facer unha proposta gastronómica para todo o ano. Marín, a verdad, o certo,
considero como hostaleiro que estamos moi limitados en canto a locais para ocio, para gastronomía, para comer, para cear, e aquí dispoñemos dun comedor que podemos hacer un grupito como para 80 personas para estar cómodos, a gusto. Sí, tanto dentro como si... Sí, bueno, no inverno, lóxicamente, vamos a explotar o comedor interior, claro. Pero tal como mencionaba, temos un espacio para estar perfectamente 80 personas sentadas, acomodadas e disfrutando pois, dunha comunión, dunha cena, un aniversario, dunha boda, dun bautizo, do que se xa necesario. E menús sempre abertos ao que realmente precisa a clientela. Sí, o sea, que temos menús sí, temos incluso a maior parte dos pratos que temos están elaborados xa para poder disfrutar deles os celíacos. Os calamares os rebozamos con fariña de garbanzo, os peixiños igual. Básicamente non traballamos con fariña de trigo para non contaminar as freidoras e ter que ter diferentes espacios para ese tipo de público. Nos centramos en fariñas de garbanzo. E que tal salen as cousas? A xente, se non se lle di, non preguntan, neste caso polo tema dos rebozados. Sí. É diferente, pero fase moito máis rico porque non chupa tanto aceite como a fariña de trigo. Claro. E a crítica, pois, que che diga, eu creo que ven, tes que vir, probar a comida, estades convidados e disfrutades dun pequeno agape. Mira unha cousa, para quen veña por primeira vez, que supoño que haberá xente de Vigo que ve o noso programa semanalmente que terá curiosidade, porque a máis o sitio paga a pena. Que recomendas así, o sea, cales serían os platos que serían como a túa carta de presentación, a tarxeta de presentación? A ver, a tarxeta de presentación é o que a clientela pide. Por excelencia, os pratos máis demandados son o raxo, as tamburiñas e o pulpo a feira, sin lugar a dúbidas. Toda a carta de pimentos de padrón, todos son produtos tradicionais, típicos, e todo ten saída, verdad, pero en concreto, zamburiñas, pulpos, pimentos de padrón e os peixiños. Sí. Facemos un variado de xoubas e xurelitos, un poquinho adaptándonos ao que ten a praza, non? E por norma que sempre son xoubas e xureliños. E a verdad que a xente está respondendo moi ben. Eso, ademais, con os pimentiñas de padrón queda... Por eso mesmo. E o pulpo. Sí, claro. E os calamares, hai que probar entón eses calamares. Sí, a verdad que a xente está encantada. E nós estamos a eso, tamén abertos a novas propostas e a suxerencias. E aparte ese menú diario, que é un menú de 3 primeiros e 3 segundos. Sí, 3 primeiros, 3 segundos. Por exemplo, nesta semana temos un gazpacho de melón, temos unha ensalada templada, de segundos temos un lenguado a prancha, temos unhas milanesas de tenreira. Todas as semanas variamos. E o precio que anda? 15 euros. 15 euros. Sí, a ver, é un menú asequible, incluye unha bebida, café e postre incluído. Está moi ben. A verdad que sí. Pois, Sergio, non queda máis que decir aos nosos espectadores que veñan por aquí e proben, porque ademais esta sombra destos plátanos é que é moi refrescante. Sí, a verdad que sí, a verdad que estar aquí e non ter que estar con sombrillas, que moitas veces te dan igualmente calor e demais. E hai tanta altura, ademais, efectivamente, permite que haxa unha corrente de aire por debaixo que refresca moito máis. Sí, por lo tanto, invitamos a toda a ciudadanía, en concreto ao público de Vigo en xeral, que son os que máis divisan o vosso programa, que veñan, que reserven e que disfruten. Bueno, e Ourense, porque o programa Cousas de Comer, despois tamén o emito no meu Cousas de Comer, que é un programa que genial. Pois, que, sí. Bueno, xente de Ourense temos moitísimo, porque veñen aquí a Portocelo desde toda a vida, desde antigo, a tomar os baños, e veñen moitísimas familias. Aparte aquí tamén a carón do local, temos unha zona de esparcimiento con merendeiros, con mesas de pedra, que son públicos, entón moitísima xente tamén, porque non, veñen coa súa propia comida e demais, e ao final rematan aquí tomando un cafeciño, un xeado, ou calquera outra cousiña, e por suposto, nós estamos para dar un servicio, un apoio, e facer que a xente que veña á praia que disfrute a súa estancia. Pois, Sergio, moitísimas gracias. Quedades convidados a que nos visitedes e provedes os platiños para que puidades ter a vosa propia valoración. Gracias por vir. Vale, pues esta es nuestra tarta de Portocelo, es una tarta de queso al estilo La Viña. Lo que conseguimos hacerlo al estilo La Viña es que se cuaje por la parte de fuera y por dentro queda cremosa como si fuera una reglette de queso. La particularidad que tiene esta tarta de queso es que está hecha con queso San Simón da Costa, que es un queso de denominación de origen gallego con toques ahumados. Desde nuestra cocina, que pensamos que es una cocina más o menos tradicional, que nos llevaría a las lareiras, lo que hacemos es meterle el último ingrediente, que es el fuego. Al meterle el fuego a esta tarta, lo que vamos a conseguir es que esos ahumados salgan hacia afuera y también se caramelicen
azúcares desta tarta. Entonces, para lo último que es sopletearla. Y lo que conseguimos con esto es que nos dé un toque que a la hora de comerlo, justo 3 segundos después de acabar de sopletear, tenemos la sensación en boca como si saliera de unas brasas o de un horno Hosper. Pues así hemos llegado al final de nuestro programa. Hemos hecho, bueno, una pequeña visita a Paderne de Allariz, un pueblo que merece la pena conocer. Nosotros hoy hemos dado un pequeño paseo, visto así un par de pinceladas, pero volveremos para tratar más en profundidad de ese paisaje que está tan cerca de la ciudad de Oures. Bueno, y volveremos la semana que viene, como siempre, con más cosas de comer y alguna que otra de beber. Gracias por acompañarnos. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir a xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a que non necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti.